Los sindicatos UGT y Comisiones Obreras se manifestaban conjuntamente este 1 de mayo, Día Internacional de los Trabajadores, en 9 localidades gallegas, bajo el lema «Sen emprego de calidade non hai recuperación, máis cohesión social para máis democracia». Aquí en Orense, que somos unha provincia dependente, donde fuxen os xoves, donde non hai, está quedando a población embellecida, a mitad da provincia está quedando a baleira, hai algún dato por aí que o 50% da superficie da provincia non ten outra actividade económica máis que a extinción de incendios. Ourense necesita un cambio de rumbo e políticas solidarias, non recortes de pensións, de salarios, precariedade, baixada de salarios. Este 1 de maio nos seguimos pedindo que fai falta máis protección social, máis emprego de calidad e máis justicia social. Un ano máis celebramos o 1 de maio nunha coyuntura de crisis moi forte, moito máis que do ano pasado. O que tiña que ser unha festa do traballo tense que convertir hoxe nun clamor popular na rúa, porque as circunstancias nas que estamos, dende logo, son xa extremas. Estamos nunha situación de emerxencia social. En Ourense veíamos os datos da EPA estes días de atrás e non hai ningún tipo de recuperación. A min me fai moita gracia e me dá moita risa cando dicen os altos políticos e os altos mandatarios que a macroeconomía estáse a mover. Non é certo, nos vemos día a día en Ourense, cidade, na provincia de Ourense, que eso non é certo, que todavía estamos nunha profunda crisis, todavía se está destruindo emprego e, dende logo, con estes recortes que está a facer o goberno, que sigue facendo, lonxe estamos dunha recuperación. En Ourense, la manifestación partía a las 11:30 de la mañana del pabellón de Os Remedios. Media hora más tarde salía a la calle desde el mismo lugar, el pabellón de Os Remedios, la manifestación convocada por el sindicato nacionalista CIGA. En este caso, el lema elegido fue «Contra a explotación e a pobreza, fagámoslle fronte á Unión Europea». Más numerosa que la anterior, el secretario provincial de la CIGA hacía especial hincapié en los niveles de pobreza a los que está llegando la sociedad ourensana. En el caso concreto de Ourense, tenemos, según la última enquisa de población activa, un dato revelador, y es de que hay máis de 10.000 fogares ourensáns, 10.000 estamos falando, que todos os seus membros están en paro. É dicir, estamos falando de que hai 10.000 familias que non teñen ningún tipo de ingresos. Por lo tanto, en este 1 de maio a nosa primeira referencia é a esa crítica desa política económica que leva a que exista un aumento importante na pobreza, mentre existe, por outro lado, unha concentración de poder económico en mans de uns poucos. Espera,